O Nadal na Pobra estará cargado de agasallos. Soltaránse 200 caramiñas diarias e unha viaxe familiar a Euro Disney, ademais de sorpresas que se irán desvelando. O Nadal está a volta da esquina e un ano máis a Pobra do Caramiñal celebrará estas datas con máis agasallos. A Concellería de Promoción Económica organiza por segundo ano a campaña Volta ao Nadal, voltan as caramiñas, que traerá numerosos sorteos e premios para as persoas participantes. O éxito da campaña non só polo volumen de fotos subidas e pola xente a quen lle chegamos, senón tamén pola identificación que hubo polo tema das caramiñas ca nosa vila, ca Pobra do Caramiñal, que había moita xente e moitos comerciantes que nos solicitaron que se repetira esa campaña. Entón, este ano vamos a repetila igual, vais a iniciar o 1 de decembro ata xa o 6 de xaneiro e a campaña pois vamos poñer en circulación do 1 ao 31 200 caramiñas diarias, 200 euros para que despois se podan gastar en calquer establecemento adherido, maioritariamente, comercial, e a partir do 1 de xaneiro pois se vai entrar no sorteo da viaxe a Disney, que tamén ten moitísimo éxito, cortesía da empresa Congalsa. Para optar estes agasallos, a forma de participación é igual á do ano pasado. Poderán participar neste sorteo as persoas maiores de 14 anos que teñan conta propia en Instagram. O que teñen que facer é moi sinxelo, sacarse unha fotografía en calquera dos recunchos que van estar do Nadal, que van estar colocados ao longo da vila, subindo nunha historia de Instagram e nomeando a conta Caramiñas na Pobra. Cada xoves vanse dar a coñecer os gañadores e gañadoras da semana anterior e as caramiñas vanse entregar os sábados aquí no Fogar do Nadal, na Casa Mariñeira, entre as 10 e a 1 da tarde. Como ben dixo Amparo, entre o 1 de xaneiro e o 5 van poder participar no sorteo de unha viaxe Euro Disney cortesía de Congalsa, non só as que participen entre o 1 e o 5, senón tamén todas as persoas que participaron anteriormente con fotografías. Foran gañadoras das caramiñas ou non, no caso de ter as contas privadas, habería que facer o mesmo proceso e a maiores mandar unha captura de pantalla da historia para que poida entrar no sorteo. Os gañadores das caramiñas saberán onde trocalas grazas ás pegatinas identificativas que terán os establecementos que participan. Son máis de 40 establecementos e por iso tamén o éxito a nivel comercial é importante, porque iso vai a revertir a nivel económico pois no que é nas ventas desta época de Nadal. Outro dos grandes atractivos é o sorteo da viaxe Euro Disney para 2 adultos e 2 nenos valorado en 2.400 euros, que un ano máis protagoniza a campaña grazas ao apoio de Congalsa. Quixera agradecer ao Concello da Pobra un ano máis que conte con Congalsa para colaborar na campaña de Nadal. Para nós é unha ilusión especial esta campaña tan ilusionante, e tan intensa, e felicitar por pôr en marcha este tipo de iniciativas que dinamizan a nosa vila e o comercio local e a poñen preciosa, así que animamos a toda a xente a venir a visitarnos, a mercarnos nos comercios, e desde Congalsa seguiremos apostando por apoiar este tipo de iniciativas que nos parecen moi importantes. As persoas agraciadas poderán disfrutar a viaxe na data que les elixan. As 200 caramiñas diarias e a viaxe Euro Disney non serán os únicos alicientes que terá o Nadal na Pobra. Vai haber moitas máis sorpresas ao longo deste Nadal que iremos presentando, pero si quero, pois facer un pequeno inciso, que este ano vamos ter un recuncho moi especial que a xente se vai poder quitar fotos ali, un recuncho, donde nós, pois intensificamos máis o que vivir o Nadal, que vai a ser a Praza de Abastos. Por iso tamén convido a toda a veciñanza, non só da Pobra, senón da comarca, que veña a visitar a partir do día 1 a Praza de Abastos e, como non, a quitarse fotos nela.